iniciamos este proceso de configuración de candidatura que o BNG imos presentar ás próximas eleccións municipais que se van a celebrar o próximo ano. Como sempre fixemos, desde o BNG a hora de conformar calquer tipo de candidatura, iniciamos un proceso onde llevamos a dar participación a toda a militancia, pero tamén a todas esas persoas que nun momento lado estuveron apoiando o BNG, e vamos a recibir as propostas de tanto de nomes de persoas como de ideas para intentar entre todos facer unha candidatura que teña solvencia, que teña formación, que sea un equipo para traballar. Que non hai optimismo sobre o futuro desta cidade, e iso ven dado fundamentalmente porque quen está encabezando neste momento gobernos que poderían impulsar políticas reais de desenvolvemento da cidade non o están a facer. No Concello goberna o Partido Socialista que ten o Concello absolutamente paralizado. Pero por outro lado está tamén o Partido Popular, que goberna na Xunta e que está absolutamente ausente porque tampouco ten interese nin proxecto para Lugo. Polo tanto, entre eso e que outras formacións políticas que hoxe en día están presentes no pleno do Concello de Lugo, creo que podemos decir que defraudaron a cidadanía, aqueles que os votaron no seu momento, porque tampouco desenvolveron proxectos claros nin concretos para esta cidade. Pois, ante estas premisas, como digo, o Bloque Nacionalista Galego preséntase unha vez máis como a forza política que ten demostrado durante tempo, e este grupo municipal que durante estes anos está traballando no Concello o ten, creo que máis que demostrado, coherencia, consecuencia á hora de poñer en valor iniciativas políticas e proxecto político para esta cidade. Tamén se detecta unha ilusión polo traballo das propostas que se levan facendo estes anos, non? É unha ilusión de que vemos que o BNG está presentando un proxecto solvente, un proxecto de futuro, un proxecto de cidade, un proxecto claro, que ten unha continuidade anterior do traballo que fixera Antón Bao, que fixera Paz Abraira, e que continuaron dunha maneira por moi ilusionante, non tanto Rubén como Maite. E iso detectámoslo pois todos os días, non? Entón, agora o noso traballo é seguir falando con moita xente. Hai moitos sectores en Lugo que, a ver como dicilo, que son increíbles, son maravillosas, hai moita xente maravillosa, non? Entón, o BNG é unha forza que lle quere esta cidade, que lle quere a moita xente que quere esta cidade, que quere facer cousas por esta cidade, e esa xente é o noso ser. Nós vamos a traballar con esa xente, a candidatura é unha candidatura completamente aberta a todos os sectores, para todas as persoas que lle queran a iso, como están facendo Rubén e Maite, como no seu día fixo Bao, como fixemos todos os demais, non? E ese é o noso objetivo.